Pola mañá visitamos a comarca de Valdeorras, comezamos esta ronda de visitas pois na oficina agraria móvil que temos situada no concello de Vilamartín de Valdeorras, pois para dar servicio especialmente aos afectados polos lumes no concello de Valdeorras, non? Levamos xa moitas solicitudes rexistradas en toda a provincia, estamos xa intentando dar solución a maioría delas. De feito, os inspectores de medio rural xa teñen visitado pois varias das persoas que solicitaron esas axudas, non? Por outra parte, tamén visitamos a adega Santa Marta para coñecer de primeira man como está a evolucionar a vendimia na comarca de Valdeorras, non? Esa vai un pouquiño máis lenta do habitual, por esa falta de persoal para facer os traballos de vendimia, algo que xa era unha complicación os últimos anos e este ano pois está complicando un pouquiño máis atopar ese persoal para facer a vendimia, non? Por outra parte, pois tamén visitamos a parte alta de Córgomo, que é onde arderon pois bastantes viñas, non? Entre as liñas de axuda de medio rural, pois temos esa en específico para os viñedos afectados, para cubrir esa producción, no? Ata 12.700 euros por hectárea, a maiores pois de todas as axudas que hai pois para peches, para a reconstrucción pois deses posteados que se queimaron, de peches perimetrais, de pastizais, entre outras moitas axudas, non? Son 8 liñas, 4 no forestal e 4 no agrario, e insisto que esas 17 oficinas agrarias, tanto as habituais de cada zona como a móvil en Vilamartín, están ao servicio onde calquera cidadán pode ir a informarse pois de a que tipo de axuda se pode acoller, non? E agora continuaremos pois esa rolda de visitas, non só aquí no barco, vendo o distrito, un distrito que se vai a remodelar pois nas vindeiras datas para adecualo pois eses centros de coordinación que xa temos noutras partes de Ourense, pois como pode ser no distrito en Verín ou no centro de coordinación na Lonia, non? Exactamente. Outras das liñas de axudas que temos dende a Consellería do Medio Rural pois van enfocadas pois máis aos gandeiros. De feito, pois agora pola tarde visitaremos unha explotación en extensivo en Vilariño de Conso, explotacións ás que fixemos chegar pois ese forraxe para alimentar os animais dende o primeiro día, dende o día 17 que xa descargaban esos primeiros camións, e que tamén se poden acoller, insisto, a axudas tanto para a alimentación do gando 6 meses a partir do día do incendio, todas esas facturas de alimentación que fora preciso comprar, tanto pienso como alfalfa ou palla ou a que fora preciso mercar, poden solicitar a axuda ata 15.000 euros para mercar esa comida pos animais, que tamén nos preguntaba pois o alcalde de Vilamartín pola mañá para algún dos afectados. E por outra parte, pois para todas as instalacións, como digo, que veremos agora en Vilariño de Conso, pois para peches de parcelas, para establos que se viran danados polo lume e teñan que facer obra de reconstrucción, para maquinaria que se vira afectada tamén ou participaran na extinción de incendios e teñan que ir pois ao taller a arreglar algunha parte danada desa maquinaria, tamén cubrir as axudas que temos abertas dende medio rural, cubren todos eses gastos, non? Para tamén animais mortos, que hai pouca incidencia, non? Pero se hai algunha, pois tamén terán esa indemnización igual cos mesmos baremos que implementamos nas axudas da EHE o ano pasado. Aos afectados por os apicultores e as colmeas afectadas por os incendios, que tamén visitaremos na Gudiña a última hora da tarde, pois teñen abertas tamén esa liña de axudas para compensar aquelas colmeas que se lles queimaron, para tamén aqueles enxames, se non se queimaron as colmeas, pero si os enxames, tamén os enxames, son 90 euros por enxame, e tamén para toda a alimentación
complementaria que teñan que mercar para os enxames, tamén a poden cubrir ata 15.000 euros, e temos a disposición deles o Banco de Terras para que, se algunha colmea que sobreviviu aos incendios agora pois está nun ámbito queimado e a queiran trasladar a calquera parcela das que temos incluídas dentro do Banco de Terras, poden o facer de xeito totalmente gratuito, só teñen que poñerse en contacto coa Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, con Agader, ou nas oficinas agrarias pois de cada comarca preguntar por esas axudas e temos a disposición pois eses terreos para que poidan trasladar esas colmeas.